programa ofrecido por... Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a David Castro, alcalde de Ribadumia e presidente da Mancomunidade dos Salnés. Moi boa noite, señor Castro. Hola, boa noite. Bueno, se lle parece, empezamos polo Concello de Ribadumia, analizando a situación e o que vai de mandato, que ademais veñen de aprobar os orzamentos para este ano 2025. Bueno, que balance fai do comprometido e do que está en obras ou en execución? Bueno, pois a verdade é que, facemos un balance positivo. Si é certo que as necesidades, eu sempre repito que as necesidades son moitas e os recursos son os que son, pero creo que somos un concello que aproveitamos ben os recursos. Hai que partir da base que o Concello de Ribadumia non subimos, non incrementamos ninguna tasa, non incrementamos ningún imposto, e se están a levar a cabo distintas actuacións en todas as parroquias do Concello. Agora mesmo estamos na parroquia en Lois, estamos levando a cabo 3 actuacións moi importantes. Os nosos proxectos do Concello de Ribadumia parten un pouco das demandas veciñais. Para nós é moi importante, de feito actualmente estamos levando a cabo as reunións nas distintas parroquias. Este fin de semana estivemos precisamente na parroquia de Besomaño e de aí parten precisamente os nosos proxectos ou as demandas veciñais. E estas actuacións que estamos levando a cabo, 24 e 25, na parroquia de Lois, en 3 puntos moi concretos, pero son actuacións que estamos falando en torno aos 300 e pico mil euros, e son melloras de augas pluviais, melloras de augas municipais e melloras de ensanchamento tamén de viais. Por lo tanto, en Sisán estamos facendo tamén outras actuacións en torno a 140.000 euros, máis uns 50.000 euros que habíamos invertido fai o ano pasado, pero así tamén estamos facendo actuacións en Ribadumia, estamos facendo actuacións en Sisán. É moi importante ter unha boa predisposición e colaboración coas distintas administracións, e a verdade é que dende a Diputación de Pontevedra e dende a Xunta de Galicia sí que nos están axudando para poder precisamente levar a cabo todas estas actuacións. Por lo tanto, o balance é positivo. Onte mesmo aprobamos o presuposto 2025, tivemos unha incidencia no ano 2024 dunha modificación de crédito por unha alegación que presentou un dos partidos políticos, e, de alguma maneira, eso nos fixo retrasar toda a contabilidade. Hubo que axustar precisamente todas as contas do Concello, e fai un mes levamos a cabo a modificación de crédito, e onte mesmo aprobamos o que é o presuposto 2025, e vamos a aprobar o presuposto 2026 nun espacio moi corto de tempo. Non podo decir se vai a ser a finais de decembro, se vai a ser no mes de xaneiro, pero en todo caso, nese rango, nese espacio, xa están avanzados. O que fixemos foi axustar precisamente as contas, regularizar un pouco a situación debido a esa alegación que anos anteriores se viña facendo exactamente igual, pero que a veces algún partido político que busca é que non se goberne nun concello. Evidentemente non conseguiron o obxectivo, porque dende o goberno de Ribadumia se segueu facendo actuacións, e polo tanto a regularización desta situación xa está prácticamente solucionada, e polo tanto para nós o importante agora mesmo son as distintas actuacións en cada unha das parroquias que se están levando a cabo. Agora mesmo podemos estar falando, por exemplo, da Plaza de Abastos, un proxecto que vai en torno a 150-160.000 euros, estamos levando a cabo. Era un dos nosos compromisos, e iso foi gracias ao que pode ser a Xunta de Galicia, ao que pode ser a Consellería de Comercio, e polo tanto estamos levando a cabo distintas actuacións no entorno escolar por importe de 1 millón de euros, que fixemos unha das actuacións. Agora estamos facendo outra en torno a 1 millón de euros. Estamos mellorando as instalacións deportivas precisamente dali de Barrantes, pero tamén estamos mellorando as infraestructuras deportivas de aquí de Ribadumia, unha iluminación
dos campos de fútbol en plan de aforro enerxético de 100.000 euros, é dicir, Ribadumia está dando un cambio importante e, sobre todo, que eu creo que hai o valor añadido, é que non se incrementan impostos. Aínda que por parte da oposición pois tamén se nos tildou de que íbamos a incrementar impostos nas tasas de residuos urbanos, de basura, nos de auga, pois a verdade é que eso non se cumpleu por parte da oposición e, polo tanto, pois os resultados das actuacións pois están aí. Creo que temos que seguir traballando na mesma liña, mellorando as infraestructuras para que os nosos veciños e veciñas, nenos e nenas, poidan practicar pues, o deporte ou poidan ter esas actividades culturais, deportivas, sociais e ao mesmo tempo tamén esas actividades que estamos a levar a cabo coas distintas veciños e veciñas deste concello. Creo que esa é a liña de traballo e a parte debemos de seguir, entendemos que nesa línea e polo tanto, bueno, pues están a cumplir os obxectivos e o balance entendemos que é positivo. Eso, como digo eu, sempre o teñen que dicir os veciños e as veciñas, non? Nos, en todo caso, os políticos, o equipo de goberno, estamos sempre a disposición desas peticións veciñais para poder executalas e leválas a cabo. E sendo un concello pequeno e eminentemente rural como é este caso Ribadumia, a foto da situación e do estado de contas do concello, como estamos de tesorería, como estamos de débeda, definan unha fotiño. Bueno, pois a situación está normal, é dicir, os ingresos e os gastos van da man. Temos un remanente de tesorería a finais deste ano de 1.800.000 euros, e fixe unha modificación de crédito, como dicía antes, en novembro, o 6 de novembro deste ano, de aproximadamente 900.000 euros, e, polo tanto, temos actualmente un remanente de 900.000 euros. Esa situación pois está prácticamente regularizada, temos un remanente de 900.000 euros e a partir de aquí pois aprobar o presuposto 2026, porque é moi importante, e iso si é certo, que os presupostos se leven a cabo, que os presupostos se cumplan. O presuposto é a principal guía de traballo ou unha das principales guías de traballo, non? Despois sempre pode haber pois algúns movimentos en canto a ese estado inicial que se plantexaba, pero en todo caso pois eso sempre se corrixe, para iso sirven as modificacións de crédito. Por lo tanto, a situación é moi normal, e sobre todo partindo da base de que é importante repetirlo, non? O Concello de Ribadumia non sube ningún imposto, nin sube ningunha tasa, e sobre todo buscamos unha proximidade co veciño. Polo tanto, o presuposto municipal do Concello de Ribadumia, aproximadamente 2 millóns de euros, 2.050.000 euros, sirven para os leva a cabo, son para os traballadores, non? É dicir, o que é en materia laboral de todo o Concello. Pero tamén podemos presumir que é difícil que un veciño que veña ao Concello de Ribadumia e non poida levar o seu problema solucionado. Esforzámonos para que os nosos traballadores, pois de alguma maneira, teñan esa cercanía co veciño e lle poidan resolver todas as cuestións e todas as dúbidas. Por lo tanto, debemos de traballar nesa liña, sobre todo estar cerca do veciño, aínda que estamos, por suposto, moi de acordo coa digitalización, pero sí entendemos tamén que como Concello rural pois debemos tamén estar preto do veciño. Esa atención personalizada, pois de alguma maneira vai a facer máis enriquecedora e, sobre todo, coñecedora dos problemas de cada un dos veciños. Xa estamos nos preparativos de Nadal, chegou o Nadal a Ribadumia ou vai chegar? Bueno, o Nadal xa chegou, está chegando, en todo caso, no Concello de Ribadumia vivimos o Nadal con moita alegría, e o 5 de decembro pois vai haber ese encendido que tanto, bueno, pois deseamos, non? O Nadal é un momento, son momentos e datas de ledicia, de estar cos nosos veciños, veciñas, cos familiares, e polo tanto, pois é unha data moi especial, e polo tanto tamén hai que disfrutar desa sin dúbida. En que punto se atopa, digamos, que o trámite da solicitude de folla redonda para que sexa unha variedade comercial? Bueno, pois a verdade é que o folla redonda para nós é moi importante. A festa do viño tinto do Salnés e a exaltación das variedades autóctonas para Ribadumia, para a comarca do Salnés, porque de feito está consolidada unha festa na comarca, e para Ribadumia é unha das festas máis importantes, é a festa máis importante.
para nós é necesario regularizar esta situación e si temos o compromiso por parte da Administración autonómica desta regularización. Xa se fixeron vinificacións desta variedade do tinto e nós entendemos que en torno ao ano 2027 debería de haber ese informe final para ter regularizado esta variedade. Efectivamente, estos necesitan uns estudios para poder inscribir esta variedade no rexistro de marcas, pero se están dando pasos moi agigantados. Nunca tan cerca se estuvo da regularización desta variedade como estamos agora. Tamén sabemos que ese último paso está no Ministerio, pero ao longo do 2026 vamos a ter máis información para esa regularización desta variedade. Como dicía antes, é a festa máis importante gastronómicamente falando e turísticamente falando e, polo tanto, para nós é necesario esa regularización. Xa digo que está en período de tramitación. Para este equipo de goberno é necesario por parte da Consellería, neste caso de Medio Rural da Administración Autonómica, son conscientes desa necesidade e tamén é certo que hai un compromiso por parte desta Administración. Por lo tanto, entendemos que nos próximos meses, ao longo do 2026, vamos a ter máis información, vamos a tratar de que no ano 2027 poidamos ter ese informe final e o Ministerio de Agricultura ten que dar ese paso, escriba e logo a leve a Europa para que sexa admitida. Pero sí é certo que estamos moi preto de conseguir ese obxectivo que eu creo que para toda a comarca, xa non solamente para Ribadumia, é tan necesario. Pois, señor Castro, se lle parece, falamos da comarca. Ímonos á comarca, fáganos un pequeno balance dos orzamentos aprobados alá polo mes de abril, como están indo e cales son, digamos, que as principales infraestructuras que se están levando a cabo. Non sei se a estación de abastecemento de auga ou, digamos, que digamos que a ampliación de tratamento da auga ou os cargadores de alta velocidade para vehículos eléctricos poden ser os proxectos estrela. Bueno, o que é a Mancomunidade do Salnés é unha mancomunidade que está traballando arreo. Efectivamente, o ano pasado aprobamos os presupostos desta mancomunidade en 9 millóns, foran os presupostos máis altos da historia da mancomunidade, 9 millóns, e mal non recordo, 9 millóns e medio de euros aproximadamente, e a verdade é que se están executando dunha maneira, como tiñamos de alguma maneira previsto. 9 millóns e medio de euros de inversión. Nos decimos que a mancomunidade ten distintas líneas de traballo, proxectos estratégicos moi importantes. Para nós o turismo é un dos sectores máis importantes, o sector servicios, os servicios que se prestan aos distintos concellos tamén é moi importante, pero sí é moi importante tamén o suministro. De feito, a mancomunidade naceu precisamente co suministro de auga a toda unha comarca. Cando eu empecé de presidente na comarca, na Mancomunidade do Salnés, a parte das distintas líneas de actuación, un dos proxectos máis importantes era esa planta de potabilización de auga municipal que está en torno a 5 millóns de euros. E tamén outro proxecto que é importante tamén é a tubería de agua do Grove, que podíamos estar en torno a 1 millón de euros aproximadamente. Son dous proxectos que están en marcha, están moito máis avanzada. De feito, xa temos o proxecto do que pode ser a planta de potabilización en torno a 5 millóns de euros, que se vai a presentar á Consellería nestes próximos días, pero é necesario, porque se falamos de turismo, que somos conscientes de que no verán, sobre todo neses meses de junio, julio e agosto, que son meses moi importantes no que hai moito turismo, é moi necesario estes servicios, non? E, polo tanto, a potabilización ten que pasar de 420 litros metro segundo a preto de 600 litros metros cúbicos. Por lo tanto, esta é unha actuación moi importante para a comarca, se vai a conseguir. Aparte, hai un compromiso por parte da Consellería. Si é certo que en canto a tubería do Grove,
pois ese proxecto está un pouquinho máis rezagado, somos conscientes de que vamos a chegar, pero sí é certo tamén que todos os proxectos necesitan uns estudios previos. Non se trata de invertir sin saber a onde chega o seu fin, e de feito na planta de potabilización pasou eso, o que fixemos foi un estudio precisamente que esa planta pudese crecer por fases, que esta sería unha primeira fase, e evidentemente a medida que pasan os anos, se hai que facer unha segunda fase ou unha terceira fase, e polo tanto esos son os técnicos, de alguma maneira, os que teñen que facer ese traballo en función do crecemento, non? Bueno, pois na tubería do Grove estamos cos estudios previos, xa se fixeron estudios, pero de alguma maneira non chegamos a ese punto final e se está traballando tamén nese proxecto. Pero sí é certo que se levaron a cabo proxectos moi importantes, non? Os cargadores ultrarrápidos, unha inversión de Iberdrola e BP en torno a 2.200.000 euros, nos que a comarca vai a ter un ingreso aproximadamente de 820.000 euros en aproximadamente 20 anos, 15 anos, máis 5 anos de prórroga. Estamos falando de 12 cargadores dobles, nos que os concellos de Vilagarcía, de Sanxenxo do Grove, pois van a ter o doble de cargadores, pero son cargadores ultra rápidos que cando pode vir un visitante, un turista, poden cargar pois en cuestión de 15-20 minutos. Por lo tanto, son servicios necesarios e importantes que se levan a cabo na comarca. Outro dos proxectos importantes que, bueno, pues estáse a punto de finalizar é unha planta fotovoltaica aquí en Pontarreras, na zona de captación, dunha subvención da Consellería de Presidencia de 450.000 euros, en na que a Mancomunidade pois, ten que aportar aproximadamente uns 450.000 euros. Pero somos, aí hubo que comprar, que é importante, non? Porque hubo que comprar todas as parcelas onde está situada agora a planta fotovoltaica, aproximadamente unha inversión entre 100 e 150.000 euros de compra de parcelas, de terrenos, pero o proxecto xa está realizado e consolidado. Fíxose nun tempo récord, e aí hai que felicitar a todo o equipo que estuvo traballando precisamente nese proxecto, porque éramos conscientes, foi unha subvención concedida no mes de maio, abril-maio, e a día de hoxe pois xa está prácticamente rematada. Por lo tanto, aí se vai producir un aforro enerxético moi importante. A comarca, a Mancomunidade, tiña que poñer 450.000 euros, pero en cuestión de 2 anos e medio, digamos que queda amortizado, non? Por lo tanto, vai a ser un proxecto en materia de aforro enerxético que vai a, bueno, pois os veciños da comarca, pois de alguma maneira, pois van a ver esas resultado final. Pero despois outro proxecto moi importante é ese almacén logístico que vamos a ter na comarca do Salnés, vai estar aquí en Ribadumia, que mercamos pois, en 700 e pico mil euros, e a súa valoración pois, xa está en 1.200.000 euros aproximadamente. Foi unha compra moi importante para a comarca do Salnés, precisamente que nos vai a dar esa continuidade e ao mesmo tempo ese crecemento que tanto necesitamos, sobre todo para o tema dos servicios dos distintos concellos. Outro proxecto moi importante é a inteligencia turística, era un proxecto de 1.093.000 euros que se está levando a cabo, que xa empezamos a traballar, que unha parte moi importante, en torno a 400.000 euros, vai a estar tamén enfocada no que pode ser a auga da Mancomunidade, o que son os controles de presións e abastecementos nos distintos puntos da comarca. Se fixe outro proxecto importante de aforro enerxético na etapa en Treviscoso, en torno a 83.000 euros, no que tamén temos un aforro importante, entre torno a 20-30.000 euros, pero en materia de turismo tamén temos que dicir algo, e creo que fai un momento estuvo aquí pois o director xeral, señor Merelles, temos que estar agradecidos, non? Para nós, para a comarca do Salnés, para os concellos, polo menos o Concello de Ribadumia, pero tamén para a comarca do Salnés, traballar codo con codo coas distintas administracións é algo moi importante. E aquí a Axencia Galega de Turismo de Galicia, a Merelles, que tivemos unha subvención na comarca do Salnés, por unha parte 50.000 euros no xeo destino, e despois un extraordinario de outros 50.000 euros que sirven para promocionar a comarca. O turismo é un movimento económico moi importante na comarca, e traballar, que isto é importante, traballar man a man co sector privado, pois eso sí que dá resultados, non? Porque efectivamente as administracións podemos traballar, podemos promocionar,
que é un pouco o noso objetivo, podemos tratar de que se nos coñeza máis alá do que poden ser as nosas fronteiras, pero despois está o sector privado, que é un sector que precisamente ten que mimar a eses visitantes e turistas e que o fan moi ben, porque aparte esas persoas son os nosos prescriptores para promocionar o que pode ser a nosa paisaxe, o noso medio ambiente, o noso patrimonio histórico, cultural, gastronómico, e polo tanto, pois, a parte das playas que poidamos ter, non? Polo tanto, un sector moi importante, e tamén que, de alguma maneira, temos que estar agradecidos, non? A Axencia Galega, sobre todo, cando se traballa en colaboración. Nos traballamos en colaboración en turismo coa Diputación de Pontevedra, coa Axencia Galega de Turismo, e iso, pois, ao final, pois, dá uns resultados moi importantes. E se vamos da man co sector privado, que é o que temos que potenciar, porque eles teñen que ser os principales protagonistas, pois, evidentemente, pois, se consolidan, pois, todas estas pois, todos estes resultados tan bons que estamos a ter. É moi importante traballar na desestacionalización do sector, estamos a traballar na desestacionalización do sector. Este ano, pois estamos organizando xa de cara ao próximo ano estar nas principais feiras de turismo internacionais e, sobre todo, cando falamos de Estados Unidos, neste caso de Nova York, que vai haber un voo directo precisamente a ese punto de New York, pois ese fluxo de viaxeiros de aquí de Santiago a Estados Unidos e de Estados Unidos a Santiago pois vai a enriquecer e vai a poder potenciar máis o que pode ser o turismo desta comarca. Por lo tanto, son aspectos moi importantes. Eu creo que a Mancomunidade nunca tuvo unha inversión en infraestructuras tan importante como a que está tendo agora. Eso quere dicir que temos que seguir traballando nesta mesma línea e, sobre todo, pois, mellorar os servicios, non? Cando falamos de tanta poboación, porque hai que darse conta de que somos 110.000 habitantes na comarca dos Andes, pero cando alcanzamos esos picos de turismo e de visitantes, podemos ser 300.000 veciños. Por lo tanto, hai que ter turismo para eses 300.000 veciños na comarca. De servicios. Por unha cuestión de tempo, estamos falando moito e, lóxicamente, a importancia que ten e as previsións de crecimento incluso para un sector do turismo que é o enoturismo e a importancia que ten nesta comarca que a cantidade de adegas e o peso que ten a de Rías Baixas. Pero, máis que de eso, señor Castro, me gustaría preguntarlle, porque sabe vostede que foron criticados por parte do Partido Socialista da comarca digamos que a visita que fixeron a embaixada de China en Madrid e principalmente porque parece ser que non informaron ao resto dos componentes da Mancomunidade ou ao resto da oposición e tamén de un viaxe que fixeron a China dos membros da Mancomunidade. Non sei que quere decir vostede ou que ten que decir vostede. Bueno, en materia de turismo, para nós, como dicía antes, é un sector estratégico moi importante. Para nós o mercado chino sabemos que é moi lento, pero sabemos que hai que traballar e que hai que estar aí, polo tanto, traballar no mercado chino creo que vai a dar resultados a medio e largo plazo, non son resultados inmediatos, e sobre todo cando falamos da desestacionalización. Xa se veñen facendo iniciativas desde fai tempo, non? Efectivamente, xa se veñen levando iniciativas, temos moitos contactos cos chinos ao longo de todos estes meses e destes 2 últimos anos, xa antes, pero se están consolidando dunha maneira pois moito máis efectiva. Bueno, eu tampouco me gusta falar demasiado dos demais partidos, neste caso do Partido Socialista. O que sí podo dicir que non lle fan ningún favor ao sector, porque creo que en materia de turismo temos que traballar codo con codo, cada un de nós, para facer comarca, para facer turismo. Digo que o turismo é un sector moi importante e o mercado chino para nós, para a Mancomunidade, pois tamén é moi importante. Todas estas críticas, aínda que parece que non a esta viaxe, pois isto tamén lle chega aos chinos e, por lo tanto, eso pode producir un efecto de desconfianza. Eso creo que é un erro e que non debemos de caer nesa crítica así tan simplista, non? En todo caso, teño que dicir que isto foi unha viaxe organizada precisamente por unha organización, por unha asociación china, na que invitaron a todo o sector
do turismo, o clúster de turismo de Galicia, no que tamén nesa viaxe estuvo o presidente ou vicepresidente do clúster de turismo, e tamén invitaron, debido a esa boa relación que temos co mercado chino, invitaron a Mancomunidade na que, pois, nesa viaxe, que eu mesmo non puden asistir, porque tiña moitas cuestións de concello, e, polo tanto, non podía viaxar nese momento, pero sí acudiu, pois, o responsable de turismo, neste caso, José Pérez, representante do turismo na comarca do Salnés, e tamén a vicepresidente da comarca, pois, Sabela Fole. Creo que ir todos da man creo que é moi importante, potenciar o sector tamén é moi importante, creo que ademais quedaron moi satisfeitos e moi contentos de que a Mancomunidade fose primeiro da man do sector, porque fomos co sector do turismo, co clúster de turismo de Galicia, e sobre todo tamén quedaron esta asociación ou esta organización de China, pois tamén quedaron moi satisfeitos que a Mancomunidade pois tamén fixese ese viaxe. Evidentemente temos outros viaxes e tamén están interesados en que envolvamos a China de cara ao próximo ano, estudiaremos e temos que ir de cara ao próximo ano. En todo caso, me gusta sempre esta actitud positiva, non vamos a entrar en ese tipo de descalificativos. Me produce pena, non? Porque a comarca do Salnés nunca tanta inversión fixo nesta comarca, posiblemente nunca tanta promoción no turismo tuvo como hasta este momento na comarca. Por lo tanto, creo que temos que ser moi cautelosos cando facemos crítica, porque a política creo que se xoga en outros ámbitos, que este tipo de viaxes que sirven para unir povos, non? Que sirven para promocionar, a veces pode chegar precisamente a eles dunha maneira, pois, porque a información chega a todos os puntos, e esas mensaxes a veces poden ser perxudiciais. Por lo tanto, debemos de apelar á prudencia. A política se fai en outros campos, pero sobre todo cando hai administracións que colaboramos, que un sector privado que estuvo neste viaxe, pois tamén colabora da maneira que colaborou, e creo que participamos todos. Eu creo que o sector privado está moi satisfeito de que a Mancomunidade viaxase con eles. Temos que ser, en todo caso, respetuosos e cuidadosos. Queda claro a súa lectura sobre o tema. A situación política en 20 segundos na Mancomunidade, como está? Como a definiría? Bueno, eu creo que é unha situación política que creo que é cómoda. Eu tampouco a quero ver desde outro punto de vista, porque, como dicía antes, e non quero volver a repetir, os proxectos están saindo, os proxectos están consolidando, a inversión máis alta que se fixo na Mancomunidade está sendo nesta legislatura e, sobre todo, neste presuposto que presentamos con 9,5 millóns de euros, e, aparte, os proxectos están consolidando. Pouco máis podo dicir, as realidades son estas, e creo que os alcaldes da comarca temos que ser positivos, mirar por cada un dos nosos concellos e mirar pola comarca, porque se hai comarca, hai concellos, e se hai concellos quere dicir que a poboación, os nosos veciños e veciñas, pois van a ter ese mellor benestar. Nesta comarca ten moitísimo peso o turismo, e o turismo arrastra a outros moitos sectores, entre eles, lóxicamente, os sectores do agro e da horta, como poden ser o viño ou a horta, ou os produtos do mar que tanto temos aquí. Vaise noso tempo, e ademais, como falamos en dous perfiles, como alcalde de Ribadumia e como presidente da Mancomunidade, quedanos menos tempo. Ten a última intervención, o último minutiño para decir o que vostede queira, como sempre, vale? Como resumen para a audiencia. Bueno, como resumen final, a forma de traballar primeiro é escoitar os veciños e veciñas da comarca, os veciños e veciñas do Concello de Ribadumia, sobre todo escoitando esas necesidades ou esas demandas que que pode haber en cada lugar. Na comarca, pois, vendo os sectores estratégicos, porque hai que analizar os sectores estratégicos, e de aí, pois, buscar a financiación, colaborar coas distintas administracións e consolidar os proxectos desas demandas que temos. Eu creo que ese é o resultado final para que os gobernos que poidamos estar consolidemos eses proxectos, e, polo tanto, eso vai a repercutir ou vai a permitir mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, tanto da comarca do Salnés como, neste caso, tamén do Concello de Ribadumia. Señor Castro, alcalde e presidente da Mancomunidade, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Desexamos boa noite e que veña pronto por aquí outra vez. Pois moitas gracias e boa noite.
Esto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con David Castro, alcalde de Ribadumia e presidente da Mancomunidade, con Xosé Manuel Merelles, presidente de Turismo de Galicia, e con Martín Alemparte, presidente da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, AGACAL, co cal hoxe, bueno, pois, nos dou uns moitos argumentos que nos afectan a todas as comarcas nas que nós temos cobertura, que son a Ría de Arousa, a Ría de Muros Nolle e a Ría de Pontevedra por ambos lados. Lle desexamos moi boa noite e lle damos as gracias por estar aí, dicíndolle que a semana que ven volvemos con máis e mellor se é posible. Moitas gracias, boa noite.